Hola, boa tarde a todos Hola. e todas. Hola. Nada, estamos nesta sesión, non sei de onde nos estades vendo, imagino que da conta do PXL, da conta da GAL ou no YouTube mesmo. Estamos nesta sesión para anunciarvos os nomes das persoas vencedoras nesta primeira edición do Perdidos e Achados, que non sei se aterrastes un pouco de paraquedas, estades aquí tal vez por acaso nesta grabazón, entón tal vez teñamos que explicar un pouco en que consistiu isto. Perdidos e Achados pois foi un concurso de videocreación destinado a xovens da ESO, de FP, de bacharelato, onde o obxectivo era pois estes rapaces e raparigas recolleren palabras galegas converxentes coa lusofonía, non? Pois, por dar un exemplo, bochecha, bolacha ou cuarta-feira. Bon, antes de máis, queremos agradecer imenso o apoio que recebemos pois, por parte do profesorado, por parte do alumnado, da DPX mesmo, da GAL, da Deputación da Coruña, que sen estas entidades todas isto non sería posible, non teríamos que estar anunciando hoxe nada, non teríamos concretizado nada. E vou xa entón a presentar a miña compañeira de xuri, aliás, porque ela e eu fomos parte deste xuri que decidiu cales eran estes vídeos premiados. Pois é Loaira Martínez Rey, é presidenta da DPX. Loaira, despois tens que dicir que significa iso da DPX. Bueno, Loaira, como estás? Ben, pois respondo primeiro a pregunta de que é a DPX, que é a Asociación de Docentes de Portugués na Galiza, e que foi a parceira da GAL na realización deste concurso. Exactamente. Sí. Porque temos que dicir que era para alumnado con unha certa sensibilidade, non? Teñan que estudar portugués ou non. É dicir, podía traballarse isto nas aulas de lingua e literatura galega ou ben nas aulas de lingua portuguesa. Claro, efectivamente. E a sensibilidade tamén por parte do profesorado, claro. Exacta. E agora que xa terminou esta fase de concurso, como avaliarías ti esta primeira edición? Pois eu creo que moi positivamente, porque eu non sei que expectativas tiñas ti. Eu tampouco sei decir cales tiña eu, pero creo que o número de vídeos recibidos, que non sei se se pode decir xa, creo que non está nada mal para ser unha primeira edición. Pódese Pódese, decir ou... Sí, pódese. Foron unha bueno, dúcia, non? Non está mal. claro, eu creo que está moi ben. Está Todos moi así ben. un pouco na última da hora, pero ben, aí un pouco coa tensión, pero ben, para ser unha primeira vez, unha primeira experiencia, o profesorado animouse a facer algo por primeira vez, non? Porque non había un referente de como se fixo outros anos, entón, pois, bueno, creo que está bastante ben. E eu quero tamén remarcar que para min foi importante que existise isto porque parece que o alumnado que estuda a lingua portuguesa nunca tiña como opción a entrar en premios, non había como moita saída para a creatividade nas aulas e que iso pudese dar nun recoñecemento tamén para o propio alumnado. Sí. Vou explicar como foi para min ser o de xuri, despois pregúntocho a ti, que che parece? Veña. Para min, como tampouco tiña moita expectativa polo que distí, non había un referente anterior, temín que non houbese vídeos candidatados, que houbese demasiados vídeos candidatados, que Os non extremos. soubese, claro, que non soubese moi ben o que decidir. Pero a experiencia para min foi, sobre todo, moi positiva. E non vou dicir o lugar común ese de sempre se aprende, porque para min non foi un lugar común, foi unha realidade, porque un dos vídeos premiados fala dunha palabra que para min era completamente nova, por tanto, eu achei esa palabra perdida. Non sei se a ti tamén che pasou. Sí, efectivamente, eu tamén aprendo as palabras. Sí, non? Bueno, a mí non me pareceu moi fácil decidir. Primeiro porque había un número considerable de vídeos,
non? Que había que ver con un pouco de pormenor, falaremos das categorías, entón había como fixarse en varios aspectos. E despois, claro, a parte emotiva, que eu non conseguía desligar, non sei se facía ben ou mal, a parte eu como que vía en todo momento o interés que o alumnado puña a facer o vídeo, non? E o esforzo. Entón, claro, non sei se iso é moi obxectivo, pero non conseguía non pensar no esforzo que eles fixeron, non? E a ilusión. Exacto. Entón, claro, tamén me costou porque digo, pues igual este vídeo gustou menos porque se lles ve con tanta pasión, non sei. Entón, si non foi fácil, a verdade. Eu pensaba iso, non? No complicado que ten que ser encontrar testemunhos e testemuñas. Sí. Hai un traballo por trás que non é facilmente visible, pero que ao final tamén se transmite neses vídeos. Bueno, e aparte, supoño que primeiro o primeiro paso estaba no profesorado, non? En decidir, pois non sei, se o alumnado tería esa sensibilidade que dicías antes, non? Porque efectivamente podes encontrarte con turmas que o tema pois, non lles interese ou, non sei, tal vez o seu contexto non axude moito a encontrar esas palabras perdidas e achadas. Entón, bueno, supoño que houve como varias frases, non? Tamén saber como foi o proceso, que o profesorado nos comentase en algún momento como foi o proceso. Pois. Eu apresenteime eu, pero faltas ti. Pois falto eu, sí. Faltas ti, efectivamente. Entón, bueno, ti eres máis coñecida. Creo que non fan falta as presentacións, pero ímolo facer. Fan falta. Carme Saborido, máis coñecida como Saboridiña, membro da DPX e da GAL, e tamén é profesora de portugués no ensino secundario, non? Que agora tamén vas retomar a vou retomar, actividade. levo un tempo desligada, entón, isto foi, para min un presente, non? Porque foi aos poucos ir retomando, como dicías ti, un pouco o contacto coa miña realidade laboral. Entón, ver o traballo de outros tantos liceos, non? Xa aproveito e digo que temos que dar unha mención especial a algún IES, non? Sobre todo o IES do Milladoiro, o IES de Arzúa, o IES Alonso Ríos, máis o número 1 da Estrada, porque foron os que máis participaron de maneira maciza, incluso algúns deles enviando varios vídeos, non? Varios candidatos e candidatas a estes premios. Entón, desde aquí, obrigadas por todo ese traballo inmenso. E agora é a vez da Loaira de recordarnos cales eran as categorías que había neste concurso. Explicas así un pouquiño, a ver, para quen estea ouvindo. Pois había 3 categorías, non? Avaliamos, por un lado, a cualidade lingüística, aí pois deparámonos con vídeos onde se falaba máis a galega, outros que se falaba máis a portuguesa. Despois unha segunda categoría que era a cualidade técnica e creativa, tamén pois había vídeos elaborados, onde aparecían o alumnado, outros eran máis imaxes, aparecía máis a voz. E despois a última categoría foi o vídeo con maior repercusión nas redes sociais. Ese foi o máis fácil, para nós como sí, claro, máis obxectivo. Non, porque era un premio que decidíades vós, os e as que estabades aí vendo, dando likes, dando visualizacións. Entón, foi moito máis fácil para os membros do xuri, que vou pasar agora a recordar quen somos. Loaira xa a presentei, xa me a presentou a min, e a parte de nós, pois había 3 persoas máis. Se estabades pendentes na sesión en que explicamos paso por paso en que consistía este concurso, pois a miña compañeira daquela era Loaira, era Antía Cortizas, que é tamén membro da DPX e máis profesora no ensino secundario de portugués.
Despois, outra persoa que facía parte deste xuri foi Nevarros. Nevarros sí que non necesita a presentación nenhuma, mas aquí sí que para quen se acabar de ligar nisto, pois dou así uns indicios. Youtubeire, escritore, está agora, esa sí que é unha persoa con premios, que está gañando todo o recoñecemento que merece. Mais Manuel Simón Novoa, que é membro da JULP, que xa daquelas falamos desa plataforma, pois é unha plataforma que un pouco reúne a xuventude en volta da lusofonía, entón é importante tamén aí a Galiza estar, e a Galiza está pois un pouco da man tamén do Manuel Simón, e eu aparte creo que el que se dedica a informática, entón non pensedes que somos todo profesorado, porque xa vistes que está que é unha persoa que é criadora de conteúdo e máis alguén que se dedica a informática como Manuel. Entón, despois de moito deliberar, porque xa estivemos aquí con algúns minutos de conversa, despois de moito deliberar, xa temos unha decisión que temos que facer pública. E este é o momento que sempre quixen eu dicir, que é dentro vídeo. Entón, vamos con que, Loaira? Coa categoría de cualidade lingüística. Entón, moi ben, xa temos aí o vídeo de Non perdamos o que é noso, de Pablo García Sánchez, do IES de Arzúa. Parabéns. Aplauso para Pablo. Vamos ver ese vídeo. Pero iso non é o portugués, ese é o galego. Pois non é tal coisa que dite. Pois claro, váyase lá a tua nai. Parabéns, filla. Grazas, papá. No, bueno, é ti cando aprendiches portugués. Pero iso non é o portugués, ese é o galego. Pois non é tal coisa que dite. Pois ando, váyase lá a tua nai a facer a sobremesa, que para iso era o filho máis vello. Pero que vello, se teño 17 anos. Bueno, eres o máis maior, o que máis anos ten. Eu non sei que decides. Non sabes que galego e portugués durante os séculos foron a mesma lingua? O que pasa é que agora a xente nova pasada desas movidas, como dirías ti. Bom, aquí había moitas palabras xuntas, moitas palabras xuntas en contexto e o valor deste vídeo penso tamén é que o propio Pablo tivo que liar aí a súa familia, varias xeracións da súa familia para poder a min esa parte encantoume. A cualidade lingüística non perdamos o que é noso, Pablo, gañador. Entón, pasamos agora á cualidade técnica e creativa. Quen gaña aquí? Pois, dentro vídeo. Técnica e creativa, pois gaña a palabra forra, que é unha palabra que eu aprendín. Era o que eu ia dicir, eu tamén é unha das que aprendí tamén. De Pedro Souto Ribeira, do IES número 1 da Estrada, que aquí está un pouco o nome errado, mas é Pedro Souto Ribeira. Parabéns. Parabéns. Calle para arriba, menos esta que non ten. Porque esa ovella é forra. É iso que quere dicir? Que metiño o carneiro na corte e non quedou preñada. Bueno. A palabra que escollimos, como se ve no vídeo, é forra, que é unha palabra galega de uso ovino. Esta palabra utilizábase en Galicia e Portugal fai moito tempo, pero co paso deste foise deixando de utilizar. O que quere dicir esta palabra é que cando a unha ovella se lle metía o carneiro na corte para que tuvera un año e por algunha circunstancia non quedaba preñada, a esta ovella denominábase como ovella forra.
Pois moitísimos parabéns ao Pedro que me e nós viñestes ilustrar con este conteúdo, porque eu na inopia. Menos mal Aquí, que neste vídeo, os exteriores e os extras os extras son maravillosos. é o mellor. Sí, parabéns. Loaira, que categoría temos agora? Pois A seguinte é o vídeo con maior repercusión, que agora dicía a frase máxica, que te gusta a ti. Dentro do vídeo, como é, entón? O beneficio do coñecimento, de Tania Vázquez Pereiro, do IES de Arzúa. Parabéns, Tania. Parabéns! Bon día, Felisa. Agora que está aquí en territorio galego, aínda usa termos de influencia portuguesa? Sí, aínda uso moitos termos, porque se os coitei toda a miña vida. Podería darme algúns exemplos de palabras que usa regularmente? Uso varias palabras, pero hai algunhas que se repiten no meu vocabulario, case todos os días. Palabras como bolachas ou erbilias. As bolachas son as masas do rosto? Non, esas son as bochechas. As bolachas son as que como todas as mañás con leite, porque nunca uso a palabra galleta, porque toda a miña vida escoitei bolacha. E pode dicerme o que son erbilias? Nunca tiña ouvido esa palabra antes. As erbilias son normalmente chamadas guisantes. Eu uso erbilia porque cando era nena a miña familia usaba esa palabra. A pesar de querer transmitilas aos meus fillos, foron castelanizadas e perdéronse. Moito obrigada. Moi ben. Moi ben. É que aquí, ademais, estaba pois, o que falábamos antes, non? A dificultade de encontrar alguén que teña estas palabras en uso e entrevistala, non? Que se preste, claro. Claro, imagino que tamén preservou un pouco a identidade desa persoa, porque aí cada un sabe de sí. Diría voz sí, pero a imaxe non. Claro. Sabe o que quere escoller para a súa intimidade ou non, non? Pero eu valorizo moito este vídeo así como os outros, por iso mesmo que falábamos, de saber encontrar a persoa certa que di estas palabras, que tampouco as escoitei moito, vou nas plasmar aquí nun vídeo. Sí, e os parabéns eu creo que son para todos, ao final, porque o traballo é excelente, o que fixeron. O profesorado, o alumnado, ensinaronnos moitas cousas. Pois. Que podemos dicir? Pois que as persoas que non foron premiadas neste ano, como temos tamén vocación de continuidade, que continúen a tentar, porque se xa enredaron o profesorado un ano, é fácil que volten a enredar o profesorado outro ano, porque xa saben, coñecen as liñas de traballo, non? É que cando hai... Supoño que cando hai referentes é máis fácil facer as cousas, non? Exacto, sí. E até aquí, pois, dicir que obrigadísimas por nos terdes acompañado nesta tarde, fomos tomando nota de cousas que se poden mellorar para facermos unha segunda edición maior e mellor, coas vosas ideas. Por enquanto, pois o que falábamos, ficamos supercontentes con esta vosa creatividade, esperamos que da vosa parte tamén teñades aprendido moito nesta experiencia, que vos reconectase con a vos, con veciños, con persoas da vosa comunidade, que agora este mundo é así un pouco isolado, e máis nesta realidade post-pandémica. Non sei se tes alguna cousa máis que dicir. Non, só dicir que nos vemos na próxima convocatoria. Exactamente. A continuar a tentar, até máis e un abrazo. Boa tarde. Chao. Boa tarde, noite. Chao.